non hai outra maneira de extraelos que igual que se facía durante o Neolítico. Armados dun pau, unha pedra, que neste caso, desde que foi a Idade do Ferro, inventouse o que nós lle chamamos a ferrada, que ven daí a palabra, que é unha especie de pala de ferro que vai unida a un mango, a un pau, e con ese artilugio é co que se extrae o percebe. Hai que dar un golpe forte na pedra para que o percebe non rompa, para que o cangrexo, o percebe, se manteña vivo. É moi peligroso porque hai que estar seguido escapando do mar, porque o percebe vive precisamente na zona das mareas onde máis va a tomar e onde está o mellor percebe. Entonces a zona é moi peligrosa porque corres o peligro de que te leve o mar, corres o peligro de resbalar, corres o peligro de caer e levar un golpe contra as pedras. De feito, durante a historia da extracción do percebe, centos de persoas deixaron a súa vida aí, non? Casi todos os anos temos a desgracia de que un conocido morra, non? Apañando o percebe. O percebe que, por outro lado, xa non solamente a peligrosidade do sitio onde está, nin os elementos de ter que baixar con chuvia, con vento, con sol, con temporales, acantilados que non hai máis camiño que cabe un pé de 20 centímetros de ancho, co mar a 40 metros de altura. Todo ese peligro encerra que parece ser que o percebe despois, cando se vai a comer no plato, é moi caro. A partir dos anos 80, Corme foi pionero nos plans de explotación do percebe. En ningún sitio do mundo se había posto en valor todo este material, este marisco que había. En Corme empezouse facendo unha veda porque estaba xa esquilmado casi o percebe das costas, do valor que tiña, de non haber unha legislación, nin haber un control. E a partir de aí empezouse en Corme con esta experiencia, unha experiencia que resultou positiva, e a partir de aí todas as cofradías de Galicia se foron sumando, despois xa se foron sumando as asturianas, vascas, nos sitios onde o percebe nace, non? O percebe bo é o que é tan alto como ancho. Entendémonos, o que máis se parece a un dedo gordo do pé. Ese é o mellor percebe. Mira, o percebe, está claro que sabe, o percebe é como a comerse un trozo do océano, igualito, pero non de agua de mar, de océano. Cerra os ollos e no océano hai todo. Hai algas, peixes, langostas, delfíns, aire, todo eso sabe os percebes, a océano, é un trago de océano 100%. É riquísimo, claro.